Dime, Cándido. Vou para aí de contado. Non toquedes nada mentre eu non chegue. O negocio do ladrillo está cheo de sorpresas. Son as 10:30 da mañá, día soleado e tráfico fluido na cidade. Un bo día para os vigueses, en especial para os traballadores do Nordés. Porque esta noite, ás 12 en punto, o xornal cumpre os seus primeiros 100 anos de vida. 100 anos un pouco se os comparamos cos preto de 160 do Faro de Vigo, o decano da prensa española. Pero aseguro-vos que son moitos para calquera medio de comunicación. Noraboas, compañeiros do Nordés. E unha nova de última hora, esta non tan feliz. Acaba de ser atopado o cadáver dun home. Aínda se descoñece a identidade da víctima, o corpo foi achado nos terreos de Urbano Puga, onde o construtor está a facer un macrocomplexo residencial. E no marco hai unha performance dun xaponés que escacha televisores cun martelo. Que maneira de tirar cos cartos. Pero xa, pois os electrodomésticos son como para nosas patacas. Teñen tantos que nin valor lles dá. Local. Convocada unha folga de taxis. Cristo no Concello polo dos orzamentos. Arde un piso en Coia, non hai que lamentar víctimas. E isto. Atoparon esta mañá nas obras de Puga en Meirén. Cousa máis macabra. Residencia o descanso. O nome valle que nin pintado. Sí, mira como dorme como un bendito. Polo que parece o mafiso de Puga sanlle os mortos debaixo das pedras. Quen se encarga diso? Paulo. Paulo, 2 columnas. E que a foto non faga referencia á empresa promotora. Por qué? Porque o titular é aparece o cadáver dun home nunhas obras, non o mafioso de Puga saenlle cadáveres de debaixo das pedras. Horacio, calquera xornal abriría edición con esta foto en portada. Calquera xornal que non teña nada mellor que publicar en portada. Pero nós abrimos a edición de mañá cun titular histórico. O Nordés, 1909-2009, 100 anos o servicio de Galicia. Ese é o único titular da portada de mañá. É o que quere o noso editor e eu estou de acordo. Así que, señores, se non hai nada máis, a traballar, que hoxe hai que sair cedo. Horacio, Sí, tes un minuto... sí. Que sabemos de Mateo Rúa? A conferencia é as 5, encargo meu. Iso só sei. Pregunto se alguén sabe onde está. Que? Es ti. Véxate na tele desde que era así, desde a guerra de Bosnia ou por aí. Pois xa choveu. Sí, sí. E iso que é a conferencia? Non, son unhas notas. Non sei se podería asistir, pero vou intentar. Non perdes nada. Carai, que modestia. Eu tamén son xornalista. Acabo de rematar a carreira. Isabel Otelo Castelo. A nova de prácticas. Por favor, Alex, imprímeme unha copia para Eva. Que? Está cachonda? Home, 28 anos. empezou tarde a carreira, antes fixo veterinaria. Pero non chegou a exercer.
Porque... Escoitade isto. Impóñenlle moito as vacas e demais cuadrúpedes de tamaño medio e grande. Non me digas que con isto. Pues vaya friki. Lois, como se chamaba o tipo aquel do concesionario? Lousán. Non, o Ourensán que desapareceu. Caride. Caride, iso é Santiago Caride. Estou ao tanto de todo. Sei que se aveciñan axustes e posiblemente unha reestructuración do organigrama, non? Perdoa, tes un segundo. Estamos reunidos, Paulo. Son unha cousa. Santiago Caride desapareceu hai 2 anos. Tiña negocios con Puga. Non sigas por aí. Falamos despois con máis calma. Desculpa, Hermida. En fin, Horacio, que tendo en conta os moitos anos que levo ao servizo desta casa, espero que se me teña a consideración que merezo. Se o que che preocupa é o teu posto de traballo... Non, absoluto. Non se me pasou pola cabeza que se puidera prescindir de min, non. Entón, cal é o problema? Vou falar sen rodeos. Quero un despacho. Como comprenderás, non é de recibo que o responsable da sección de economía non teña un despacho propio. Temos problemas de espazo. O despacho de Malvarez está libre. Jacobo, eu non decido a quen lle corresponde ter ou non ter despacho. Estásme dicindo que o fale directamente con don Alfredo, non? Non. Nin cho estou dicindo, nin cho recomendo. É que non me deixas outra saída. Vou subir, Horacio. Ala ti. ¿Qué? A mí no me enganas. Levas todo o día nerviosa porque sabes que o vas volver ver. Grazas. A ti. Iso é cando encaiou o mar Exeo. Demos saltado ao control de seguridade e fixémoslle a foto aos bidóns botando fumo. Chegamos ao xornal como a tolos pensando que ian para a rotativa para cambiar a portada. E fixeron? Non. Aí foi cando aprendín que iso de parar a rotativa para cambiar a portada só pasa nas películas. E ela quen é? Eva Mouzo. É a túa xefa. E ten moi mala uva, así que vai ser mellor que non lle chegues tarde. Mi madriña. E onde está a redacción? No segundo. E ti non sabes? Non teño presa. Déxate de autor. Se víchelo morto, algo me poderás adiantar. Hola. Hola. ¿Y esa? Alex, coña antes de que llame el macho de... Hola. Hola. Son Sabela, nova de prácticas. Estábamos te esperando. Son Alex, de local. Ah, encantada, Alex. Esteiro, de deportes. Hola, ¿qué hay? Encantada. Wilson, comercial. ¿Qué tal? Hola, encantada. Lois, reportero gráfico. Encantada, ¿qué hay? Carai, canta xente. Dice, che, va cale a túa mesa? Pois non, é que ainda non falei con ela. Agora está reunida, pero dixo que te acomodases aquí. Nesta mesa? Sí. Aquí? Sí. Mima, pero tremenda mesa. O que estaba aquí acaba de trasladarse á delegación de Santiago. Sí, podes meter as súas cousas nesta caixa. Xa as virá a recoller. Cando esteas instalada, o director quere que te poñas a traballar nun caso de inmediato. Nun caso? Vacas todas. Encefalopatía bovinas poxiforme. Exacto.
Se cadra non é nada, xa sabes, pero chegounos un sopro de sanidade. Sospeitan dun brote en Cospeito. Xa, pois teño un contacto no Instituto Epidemiolóxico. Ah, ben. Pois tenta, sí, pero con discreción, eh? Sí, claro, para non crear alarma social, xa entendo. Sabela, benvido ao Nordés. Moitas grazas. Somos malos ata para nós mesmos. Mira quen ven. A prima dona dos reporteros de guerra. Non te le parece máis alto. Hola. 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 Xefe, que pasa? Mateo! Pensei que nos ías dar plantón. Cando chegaches? Onte, pero pasei por Cangas a visitar a meu tío. Ah, imos velo vello. Leva toda a mañá preguntando por ti. Unha novatada, non? Son como nenos. Teo, cantos anos. Por ti non pasa o tempo, Hermida. Procuro coidarme. Mateo, pasade. Que tal? Don Alfredo, despois, se ten un minutiño, quería falar con vostede sobre a posibilidade de ocupar o antigo despacho de Malvarez, que quedou libre. Iso é mellor que fales con Horacio. Sí, sí. Vale. Sí. Vale. Vale. Sí. Pois a mí dixeronme que o brote chegou da Consellería. E ti quen és? Eu son Sabela, nova de prácticas. E pódese saber que faz sentada na miña mesa? Chámate agora, vale, abur. É que dixeronme que era a miña mesa. Imbéciles. Fora, niña, fora. Grazas. Perdón, entón, cal é a miña mesa? O teu sitio, criatura, é ese. A fotocopiadora? Sí. Vale. E que fotocopio? Que se che mande. Grazas, encantada. Dez pastillas o día. Levo un bypass e un catéter para enchufarme o carallo da diálise. Quitaron o sal, o azucre, as grasas, o café, o alcohol, o tabaco. E por riba a miña muller quere que deixe o traballo para que non teña outra cousa que facer todo o día máis que pensar nas miñas miserias. Toche pena, Moita. Agora é cando che vai regatear os cartos da conferencia. Cartos? Que cartos? Non se te ocurriría ofrecerlle diñeiro. Mateo está aquí para celebrar con todos nós o centenario do Nordés. E de paso para darlle unha aperta ao seu antigo xefe o día da súa xubilación. Iso non o sabía. Non é oficial ata esta noite. Agora sí que me das pena de verdade. Estive intentando negociar con Amelia para que me deixase seguir ata o 101 aniversario. Pero non houve maneira. Que vai pasar co xornal? O xornal xa estaba aquí cando eu cheguei. E seguirá cando eu marche. En mans de quen? En Madrid rumorease que a unidade editorial está interesada en mercalo. Están interesados en mercar unha cabeceira, non un xornal. Sí? Que suba. Unha visita desagradable, pero oportuna. Véxote na conferencia, Mateo. Moi ben. É un grupo daqui. Vai no mercar un grupo galego, verdade? Horacio, dime polo menos se xa se vendeu. Aínda están negociando.
Bos días, don Horacio. Bos días, Urbano. Hola. A Puga. Vendello a Puga. Ainda non é seguro. Pero por que a Puga? Sabes de alguén disposto a mercar un xornal afogado polas débedas, con exceso de persoal, e que cada día vende menos exemplares? Que? Quedamos para comer? Non, grazas, non te preocupes, xa fixen planos. Ah, vale, vémonos despois. Vas pasar o día mirando para min? Non teño nada mellor que facer. Pero ti non quedaches co xaponés ese que escacha televisores? Quedamos ás 5. Sí. Vale, xa saio, Marchas? Sí, quedei para comer con Adrián. Ainda non faleches co de prácticas. Pois xa falarei con ela pola tarde. Escapas para evitalo. Eu non evito a ninguén. Hola. Hola. Canto tempo? Pois sí. Hola. Olga, a redactora de Cultura. Encantada. O mesmo digo. Pois pillasme fatal, porque teño que sair. Vémonos despois. Claro. Quedamos para comer? É que xa quedei. Pola tarde? Pola tarde tes que dar unha conferencia. Ti? Certo. Virás, non? Pois non sei se vou poder, pero alégrome de verte, Mateo. Claro, guapa. O mozo. Xa. Hai leiras nas que se dá de todo. Dou por suposto que ti non sabes quen é o morto. Se o soubese, diríalo á policía. Ou agocharía o mellor para que ninguén o atopase. Pero non é o caso. Non sei quen era ese fulano nin que fai nos meus terreos. Esta foto é moi boa. Na redacción hai quen pensa que é demasiado boa para non publicala. Pero ti non tes collóns para facelo. Deixémolo en que unha foto deste tipo non vai co estilo do Nordés. O estilo do Nordés é unha das cousas que habería que ir pensando en cambiar. Estás moi calada. Non abriches a boca durante a comida. Non teño moito que contar. Que tal co teu ex? Que? Mateo Orbo está aquí, non? Sí, vai dar unha conferencia esta tarde, pero non vou asistir. Por algún motivo en particular? Teño moito traballo. Hoxe pechamos a edición antes polo do aniversario do Nordés. Aniversario o que posiblemente él tamén estea convidado. Posiblemente, sí. Estás celoso? Non, non. Tampouco teño motivos para estalo. Verdade? Non, non tes motivos. Os telespectadores coñécenme como o tipo que arrisca a vida informando dos conflitos bélicos desde a primeira liña de combate. Pero entre os meus compañeiros de profesión son máis coñecido como o tipo que lle paga aos mojaidíns para que peguen tiros ao aire mentres el se coloca diante da cámara a 2 pasos do bar do Hotel Hilton. Con isto quero dicir que se cadra
Non son a persoa máis axeitada para falar de ética xornalística. Ou pode que sí? Carlos, son as preguntas. Non che vou quitar moito tempo. Grazas. Estou aí en 10 minutos. Quedei con dos policías que levan o do morto. Quero ver o que teñas antes das 8. E se non hai nada confirmado, atento falado. Que las fotos de Mateo Rúa en riba da mesa. Vale. Hola. Hola. Es Isabel? Sí, son eu. Que tal? Son Eva Mouzo. Perdoa que non te recibise antes. Cando remates aí, pásame o despacho, Vale, vale? grazas. Encantada, agur. Grazas. Sabela. Sabela. Oiches, perdoa a novatada, pero non pensamos que Hermida se fose poñer así. Ah, non pasa nada. Xa se sabe que non se dice a ser novata ata que non pasas por unha novatada. Ah, está ben. É iso que é un lema dos marinos. Non, da turna de veterinaria. Tocabas na turna. Segunda bandurria. Dime, Alex. Escoitache a mensaxe? Non, quedou o móvil no despacho. O do Concello non dá rematado. Podes mandar a outro a facer a entrevista a Mateo Rúa? Pois é que agora non teño ninguén máis libre. Pois elixe, entrevista ou orzamentos do Concello. Vale, xa me encargo eu. A que hora é a conferencia? Empezou ás 5. Esta mañá dixenlle a alguén que parar a rotativa dun xornal para cambiar a portada é algo que só pasa nas películas. Pero non é certo. Eu coñezo o caso dun editor que si o fixo. Parou a rotativa do xornal porque alguén se esqueceu de poñer na portada a noticia máis importante do día: a subida do prezo do xornal. Ética xornalística. Mente un xornal cando di Diario Independente de Galicia? Se todos sabemos que para subsistir depende dos cartos de institucións públicas e privadas. Se lle botamos un ollo á edición de hoxe do Nordés, veremos que moitas actuacións da Xunta, do Concello e mesmo de certa fundación non saen moi ben paradas. Se ben é certo que se bota en falta algunha crítica á Deputación, pero, obxectivamente, que crítica se lle pode facer a un organismo que ten como única función a de repartir cartos? Tampouco se critica en ninguna parte o principal anunciante privado, Urbano Puga S.A. Pero, sendo sinceros, hai alguén neste país que teña algo malo que dicir do señor Puga? A nai que te pariu. No corpo non había documentación ninguna. Nin chaves, nin reloxo, nin móvil, nin ningún obxeto persoal. A parte da roupa e dos zapatos. E de que morreu? Eu que sei, eu non son forense. Pero sospeitas que o mataron, non? Imos ver. Cando alguén se molesta en enterrar un corpo no monte a 1,5 metro baixo terra, é que non quere que ninguén o atope. Xa. Levaba roupa cara? Sí. O traxe e os zapatos eran dos caros. E canto tempo pensas que podía levar ali o corpo? Xa che dixen que non son forense. Carlos, entre nós, ti pensas que o morto podría ser Santiago Caride? Sí. E entre nós, como saque o meu nome, corto chas pelotas. Nunca pensei que fose rir tanto nunha conferencia.
Non tes pensado contratalo para o Nordés, Alfredo? Era o que nos faltaba para fundirnos completamente. Se te fartas de andar retransmitindo tiros polo mundo adiante, chámame. Podo ter algo para ti. En fin, vémonos na cea. Dona Amelia? Tira esa tarxeta. Está envenenada. Debíamos ir indo para casa, Alfredo. Déxame subir antes ao baño. A ver se podo mexar dunha vez toda a vire que levo dentro. Ata a noite, Mateo. Ata a noite. Pensei que non ías vir. Non me quedaba outra. Teñoche que facer unha entrevista. E ti, cando pensas sacar as túas cousas do despacho? Agora mesmo o único que podo pensar é en intentar mexar. Cada vez que vexo a ese miserable hinchame a próstata. Non creo que Urbano Puga teña moito que ver cos teus problemas de próstata. Non sei en que estaría pensando. Non podo deixar o xornal en mans dese narcotraficante. Podes e valo facer. Pero por que teño que mandar a merda 100 anos de historia? Dime por qué. Porque estás vello, enfermo e cargado de débedas. Ti xa non podes con todo isto. Fíxoche unha boa oferta. Prometeu manter os postos de traballo. Que máis queres? Un ano máis. Non empeces. Un ano máis para deixar todo como é debido. Debo yo a memoria de meu pai. Ah, e eu que? A min non me debes nada. Décheslle 40 anos ao xornal. Non é tanto pedir que o tempo que nos queda mo dediques a min. Non é moito pedir. Que mal negocio fixeches comigo. Tantos anos de sacrificio e que recibes a cambio. Un bello rabudo egoísta. Sí que fixen un mal negocio contigo. Pero xa é tarde para botarme atrás. Vámonos para casa, Alfredo. Vai indo ti. Quero repasar o discurso desta noite. Polo amor de Dios. Levas meses dándolle voltas ao discurso. Ata eu sei de memoria de tanto escoitalo. Non tardes. Non. De onde sacaches esa historia de que pararon a rotativa para cambiar o prezo do xornal? De ningún sitio inventei, non. Pero funciona, a xente ri moito cando a conto. E a de pagarlle os moi agidíns para que pegasen tiros ao aire, tamén ten moito éxito. Esa tamén é un conto. Non, iso foi certo. Pero como se pode ter tan pouca vergonza? Intente reformarme. Pois non te creo. En serio, xa non estou para andar facendo a mona polo mundo. Voume establecer nun sitio e reorientar a miña carreira. Xornalismo de investigación, tal vez. Non, colaborador nos programas da tele de Madrid. Non rías, pagan unha pasta. Agora vas a ir pola tele falando das mozas de Paquirrín. Entre outros temas de interese. E a miña maior satisfacción é saber que o Nordés queda en boas mans e que estes 100 anos non son máis que o prólogo do que está por vir. Prólogo do que está por vir. O prólogo do que está por vir.
Desde cando comes pipas? Desde que estou intentando deixar de fumar. Dame unhas poucas, anda. E ti que? Eu que de que? E como che vai? Ben. Hoxe vin o teu mozo na redacción. É guapo. Redactora xefe, con mozo guapo. E seguro que tamén tes unha casa bonita. Sí, é un can. E 2 coches, claro. E ata un barquiño para dar voltas pola ría. Felicidades, tes todo o que sempre quixeches. Como podes dicir que teña todo o que sempre quixen? Que pasa, que xa non te acordas do que falábamos cando estábamos xuntos? Do que queríamos facer coas nosas vidas? Eu aproveitei a oportunidade de marchar cando se presentou e ti elixiches quedar onde estabas. Eu non elixín nada, Mateo. Ti marchaches, eu quedei aquí como unha parva agardando por ti. Mira, teño motivos para estar contenta coa miña vida, pero non me digas que é o que quería, porque non é certo. Eva. Deixa estar, Mateo. Ademais, ainda teño que ir á redacción a inventar unha entrevista antes do peche. Non é o momento. Lois, tes as fotos da exposición? Telas dentro. Tiñas que ver a performance do Xapo, vaya número. Telo escrito. Ainda non. E a que esperas? Paulo. Enriba da mesa. Lévala clara. Paulo, imos fumar. Como se che ocorre escribir isto? Non estou dicindo nada que non sexa certo. Ante tales evidencias, cabe preguntarse se o corpo achado nos terreos de Puga é o do seu antigo socio Santiago Caride, desaparecido hai máis de 2 anos. E o que sospeitamos, eu, a policía e seguramente ti tamén. Isto non se pode publicar. Por qué? Porque non podemos ir contra Puga. Por qué? Porque vai contra os intereses do xornal, Paulo. Ajá. Estás me dicindo que temos que tapar os trapos socios dun narco porque é un dos nosos anunciantes. Puga é moito máis que un anunciante. Que queres dicir? A ver, Paulo. O Nordés atopou un comprador. Dentro dunha semana Puga vai ser o teu xefe. Enténdelo agora? Mira, o Nordés pode estar en venta, pero eu non. Pero deixate de retórica, Non, Eva, non estou disposto a traballar ao servizo dun narco. Estouche falando como amiga, non como xefa. Tes unha muller que depende de ti un oficio con poucas saídas. Eu non teño nada do que avergoñarme. Despois de escoitarte non sei se ti podes dicir o mesmo. Escoitade un momento, por favor. Teño algo importante que dicir. Todo o mundo pensa que o acto de mañá cos políticos, os banqueiros e toda esa xente vai ser a gran cerimonia dos 100 anos do Nordés. Pero non. A festa boa é a desta noite. A de todos os que facemos este xornal. Así que veña, rematade todo o que esteades facendo e marchade para as vosas casas a poñervos guapos e guapas. E vide todos, por favor.
Veña, ata noite. Algúns indicadores apuntan que xa se albisca a saída do túnel da crise, pero eu teño as miñas teorías ao respecto. Así que o teu home gaña a vida deseñando barcos. E para que estaleiro traballa? Non, para ningún, el vai por libre. Deseña barcos de recreo por encargo. Pois eu son ben ignorante en case todo, pero de lanchas a motor aínda sei algo. Sobre todo de lanchas planadoras. Síntome como un fotógrafo de bodas, bautizos e comunións. Eu non sei para que por estes tacóns que me están matando os pés. Para encher mollo, periquita. Falou o galo do curral. Onde deixache la muller? No galiñeiro, coidando os pitiños. Moito traxe, moita elegancia, pero el orchismo non hai que me quite. Hola. Hola, Isabela. Que tal? Hola. Carai, que nivel, Empezar así o primeiro día de curro é unha festa. Sí, oxalá todos os días rematasen en festa. Perdón. Sí. Vale, tío, pero apura, ¿no? Ya estamos todos. Vale. Sabe, la verdade é que si vestida non parece la mesma. Estás guapísima. Moitas grazas. Era Paulo, que ven para aquí. Como que ven para aquí? Iso dixo. Tocaba ya elo do teletipo das 10. Ah, pois... Pídelle a Olga, que vaya ela. Olga ten que facer a crónica da gala. Pois de niña, para mí non mires. Eu non son redactor. Vou ter que ir eu con esta pinta, estes tacóns, ata a redacción pola trapallada esa do teletipo. Ai, que carallo, sabo eu. Por non oírte. Lois, deus che par. Cartas no sitio, na mesa. Sí, claro. Pero que é iso do teletipo das 10? Alguén ten que quedar ata as 10, por se pasa algo importante. Antes de poñer en marcha a rotativa. Xa. É unha putada, eh? Sí, porque ao final nunca pasa nada tan importante. Xa. Pero alguén ten que estar, claro. Oiches, ti tes cartos pro taxi. Pero a ver unha cousa, se só é para avisar se pasa algo importante, pois pode ir o Sabela, ti hoxe xa fuches puteada da bonda. As 10:05 estou aquí. Xa, pero a ver, se alguén ten que molarse porque xa eu que son a de prácticas. Claro. Hola. Hola. Hola, son Sabela, nova de prácticas. E onde está o teletipo? O qué? O teletipo. Xa, que non hai teletipo das 10, non? Neniña, os teletipos morreron con internet. Tienes que ver a este poniendo cara de víctima. Ata case me convence a min. Esta vez non tivo putada. Hola. Hola. Esta vez fun eu a que pensaba que non ias vir. Ois, perdoa polo de antes, non debín poñerme así. Tías toda a razón. Tes moito que reprocharme. E tes toda a noite para seguilo facendo, porque o merezo. Teño mellores cousas que facer esta noite. Tal a ti. Pero que quede claro que estou disposto a escoitar todo tipo de insultos e mesmo levar algunha labazada. Encantaríache, claro. Con tal de ser o centro de atención. Boa noite, señor Puga. Boas noites. Sei que vostede pensa que chega a comer calo nordés para que non aireos os trapos sucios.
Non son tan parvo como para pensar que chega con comprar un xornal para que deixen de falar mal dun. Abonda con facer algo de gasto en publicidade. Entón, para que quere mercalo? Porque xa estou aburrido de ter que pagar eu sempre. Quero que a partir de agora sexan outros os que me paguen a min por ter a boca pechada. Non hai que ser moi espelido para saber como funciona este negocio. Coñecedes? O señor Puga acaba de darme toda unha lección sobre o negocio de información. Se me disculpan. Agrada. É dos que lles gusta facer horas extra. O prólogo do que está por vir. Estás ben? Sí, un pouco nervioso, pero ben. Estás suando. Non vexo a hora de que todo isto remate. Xa falta pouco. Que, nena? Sei que non tes casa. É que se volvo agora para me preguntar que como non estou na festa. Pois volve á festa. Ali non pinto nada. Xa. Eu tampouco pinto nada nesa festa. Abonda con aturalos todos os días para por riba ter que ir de copas con eles. Tes fame? Pois a verdade é que unha pouca, eh? Veña, toma. Moitas grazas. Vou por algo de beber a máquina. Che, déixate de máquinas. Mira que teño aquí. Unha cervexa ben fresquiña. Carai, se chego a saber isto, pido facer as prácticas no departamento de limpeza, eh? Non creas, non ten moita ciencia. Só hai que coller a fregona e baixar o lombo. Pero que é iso? A rotativa que acabo de botar a andar. A rotativa? Pero está aquí. Sí, no baixo. Ven por calla máis que a nai que a pariu. Mima, vai a máquina, pero estou con puntos de plástico. Ramón! Mira o que che trouxe para amenizarse a noite. Agradezo o detalle, pero son un home felizmente casado. Vaya crack. É a nova de prácticas. Atúrate un pouquiño, que teño moito que facer. Moitas gracias polo bocata, Celsa. Nada. Pois a verdade é que faime moita ilusión ver todo o proceso. Podo che facer unha pregunta? Sí, claro, Ramón, es que vostede queira. Ti sempre vas así vestida? Non, que va, só cando a ocasión o merece. Desde logo hai xente para todo. Anda, ven comigo. Sí, sí. Chegou o momento. Ánimo. Perdóame polo que che vou facer. Boas noites. Teño dúas novas. Unha boa e unha mala. A mala é que teño preparado un discurso. A boa é que vou ser breve e que o vou soltar agora, antes da cea, para que non vos durmades na sobremesa. Hai uns anos marqueime como obxectivo aguantar como editor do Nordés ata que o xornal celebrase o seu centenario. E canto máis cerca estaba ese día, máis desexaba que tardase en chegar. Eu tiña preparado un discurso un pouco pomposo e falsamente optimista, e que levaba meses pulindo. Pero hoxe
Hoxe decateime de que o único xeito de redimirme dos moitos erros e pecados cometidos era sendo honesto con todos vos. Podedesme dar un vaso de auga, por favor? Gracias. Eu quixera ler unha cousa que escribín. Amelia. Sempre ten que ser como el quere. Ata para morrer. Non digas iso. Sí? Que non está neste momento. Pois busca, é urxente, hai que parar a rotativa. Sí, xa. A ver se vos deixades de tanta nomatada e madurades un pouco, vale? Son Eva Mouzo, xefa de local do Nordés. Eu son Sabela Otero, a pringada do Nordés. É rapaza de prácticas. Díxeme a mí. Sabela, son Mateo Rúa. Isto vai en serio. Pasou algo importante. Búscase home e dille que hai que parar as máquinas. Sabela, é certo. Hai que parar as máquinas. Está o avance da edición digital. Están acolando. Temos que mandar unha nota ás asencias e aos outros medios. Alex. Dona Amelia quere suspender o acto de mañá. Temos que avisar os convidados. Sería interesante ter as declaracións dos responsables dos 3 partidos. Vale, encárgome. Vanos enviar por fax o informe médico. Paulo, faite a crónica, 2 páxinas. Gracias, Lois. Esta para a portada. Imos precisar máis fotos do arquivo. Do editorial encargo meu. Necrolóxica, Horacio. Deixou unha escrita del mesmo hai 2 meses. Revisa. Moitas gracias a todos. Temos 2 horas. Podo botar unha man? Íache pedir que escribises algo persoal sobre Alfredo. Moi ben. Gracias.
Xa oístes, temos 2 horas para refacer o xornal, así que, veña, a currar. Isabela. Sí. Dalle isto de edición digital. Sí. El non era crente, pero a familia sí, así que na necrolóxica da empresa nada de cristiamente, nin despois de recibir os santos sacramentos. Nada, familia sí. Paulo. Poño a causa da morte cos tecnicismos do informe. Non, pon só infarto cerebral. Coas botas postas. Se non che parece adecuado, podo cambiar. É unha visión persoal. A maquetación. Metinche as fotos de don Alfredo nunha carpeta, no arquivo de imaxes. Vale. Alex, mira a ver como vai Paulo, anda. Paulo, faltache moito. Alex, vai tomar polo cu. Está rematando. O alechamento soa raro. Non sería mellor... non sei, morte repentina. Morte repentina. Mellor sen repentina. Non soa ben de ninguna maneira. Se cadra sobralle de editor do Nordés. Se cadra sobralle todo. Alfredo Canido, editor do Nordés, faleceu esta madrugada. En riba, en corpo grande, ata sempre. Imprimidio xa. Foi un día longo. Sí. E non me dixeches que deixaras de fumar. Dixenche que estaba deixando. Marchas hoxe para Madrid? Non. Vou quedar a tu enterro. Entón teremos que aturarnos un pouco máis. Desgústache? Non. A verdade é que non. Xa saíu. Podo marchar? Sí. Xa é hora de que marchemos todos. Mañá falamos, vale? Hoxe non, porque mañá xa é hoxe. Hoxe. Hoxe falamos en falta. Vale. Isabela. Sí. Se colle o primeiro barco para Cangas, podemos ir xuntos. Vale, pois espérate abaixo. Agur. Ata mañá ou hoxe ou o que sexa. Ata mañá. Bos días, Vigo. A cidade despertou hoxe coa triste nova da morte de Alfredo Canido, editor do xornal O Nordés. Alfredo Canido, bisneto do fundador do xornal, faleceu repentinamente esta noite, xusto o día no que o Nordés cumpría os seus primeiros 100 anos de vida. Desde aquí, un afectuoso saúdo á familia Canido e a todos os compañeiros do Nordés. Caeu teso como a un paxariño. Pobre home. Xa, e isto en que lles afecta aos teus plans? Eu que sei, Arturiño, eu que sei. Ás veces os contratempos son bendicións que caen do ceo. O tempo dirá. Entre ventres a seguir xogando, que é o único que lle dá sentido a esta vida de merda. Na única foto na que aparezo teño pinta de mafioso. A mí ese xornal non me deu nada en toda a vida. Pode quedar con el, se o quere. Así será. Lambecús, Horacio, iso que somos, lambecús. Eva anda por aí. Polo menos esta vez vas lle dicir adeus. Que pasa? Que estás moito máis guapa que hai 10 anos.
policía pensa que o corpo que atoparon na obra de Puga é o de Santiago Caride. Pablo, por favor, que aínda non deron máis luz. Nunca me gustou nada conducir. Pero hai momentos nos que sentes que, aínda que non che gusten, hai cousas que tes que facer. Cos vivos sempre igual. Se xan barcos, leiras ou xornais, non están para discutir. Hai que ir dereito ao grano. Así que isto é a guerra. Pois sí, é a guerra. E xa sabe o que din. Na guerra, todo vale. Un momento, isto non será outra novatada, non? Dime, teño eu cara de chiste? Non, a verdade é que non. Colegas, polos canallas sen escudo. Polos canallas.